Os mozos de Ribeira contarán ao longo deste verán cunha maior oferta formativa e de lecer. A Concellería de Mocidade porá en marcha o obradoiro de creación audiovisual sen filtros, cun temario do máis variado, que abordará dende a creación de historias ou a grabación de pezas ata o deseño a través de aplicacións como Canva ou a creación de efectos sonoros en estudo. Vai haber unha xornada que vai estar inspirada en creación de historias, que sepan o que é un guión, como teñen que leválo a cabo. Bueno, ao final están todo o día cos teléfonos móviles e con cousiñas digitais arredor, e o audiovisual non só eso, en plan tamén é darlle a cabeza, romperse a cabeza e cos recursos que temos ser quen de contar unha historia en imaxes, entón creo que é necesario. Vai haber unha parte dedicada ao mundo sonoro, tanto unha xornada dedicada á radio, podcast e este tipo de contidos, e outra á creación e grabación de efectos sonoros en estudio. É o que se chama Foley, que é basicamente o que eu máis me dedico de todo isto, que é pois a creación de efectos sonoros en sala e como eles se van a matar a cabeza a buscar obxetos na súa casa cos que farían sons para poñer a unha escena audiovisual. A actividade dará comezo o 28 de xuño e desenvolverase todos os sábados pola mañá na Casa da Xuventude. Hai opción de asistir a todas as sesións ou só a algún dos obradoiros segundo a súa temática. Será polas mañás e iniciarás ese sábado 28 de xuño e son flexibles e son individuais, é dicir, vos podedes inscribirvos a unha actividade, imaginadevos, pois o 28 non podedes, pero podedes o 12 de xullo, que sería un día da xornada, pois inscribidevos para ese día e non pasa nada, vale? Colgaremos un cartaz desglosando todas as actividades, entón aí xa vedes, se ao mellor tedes máis preferencia por unha, inscribidevos só nunha, ou se queredes empezar a ver que tal e logo xa non queredes seguir, pois tampouco pasa nada, vale? Simplemente contactar por correo electrónico polas redes sociais, preguntar un poquinho a actividades e se xa non tedes ningunha dúbida, pois inscribirvos, comezade, por exemplo, o primeiro día, o 28 de xuño, e se vos gusta seguir para diante, e se non hai ningún tipo de problema. As inscripcións xa se poden realizar de balde contactando co Departamento de Xuventude do Concello. Vai dirixido a mozos de 12 a 17 anos e non se requiren coñecementos previos.